Así de ben o pasaron esta mañá sobre o escenario moitos dos usuarios do centro Asdeme en Chantada. A Casa da Música e o seu festival de fin de curso integraron as actuacións musicais e versións preparadas por estas rapazas e rapaces de cara ao peche do curso. Interpretacións moi variadas e estilos do máis diversos para unha mañá diferente na vila. O día 7, os concertos continuarán coa sección de guitarra e os combos infantís. Quedan con algúns destes momentos. Soldadito marinero, conociste a una sirena de esas que dicen te quiero sin ver la cartera llena. Escogiste a la más guapa y a la menos buena. Si sabes cómo ha venido, te ha cogido la tormenta. El moreno baila, pero no es de nadie. El moreno quiere